Os socialistas visitan de novo o encoro de Umia para denunciar o pésimo estado no que se atopa a auga. O alcalde de Caldas ironiza comparando as súas reclamacións cas tempadas dunha telenovela, xa que os problemas da presa non se dan solucionado. Juan Manuel Rei lamenta que 6 meses despois da última movilización non se realizase ningunha inversión no encoro. O período de telenovela prolongase no tempo. Habitualmente eran 2-3 meses, agora xa estamos en 6 e acabaremos co ciclo inteiro de todo o ano, porque cando non se invirte, o problema non se resolve solo, ao contrario, agrávase, non? E esta é unha situación, é a prova palpable do seu agravamento. Iniciamos a temporada moito antes e veremos en función da climatoloxía, que non de medidas políticas, só en función da climatoloxía, cando a rematamos, non? A pesar de que o Valedor do Pobo fallou a favor da Xunta na demanda feita polo Comité de Crisis do Concello de Caldas, o alcalde advirte que a natureza si lles está dando a razón. Pero o feito é que a naturaleza non lle dá a razón á Xunta. O feito é que o problema se reproduce, diga o que diga a Valedora do Pobo. Isto supón, primeiro, unha pérdida de imaxen para o pobo, que é ofensivo, pero por outro lado supón un encarecemento na depuración da agua, non? Nós temos que presentar servicios de calidade aos veciños, de momento están garantidos, pero isto oblíganos a facer unha analítica semanal, a encarecer os reactivos e a facer mecanismos de depuración que en situacións normales non era. E é verdad que é competencia do Ayuntamento, pero non vai a ser que un día en vez de agua nos manden chocolate e teñamos que depurar chocolate exactamente igual, non? Pola súa parte, o secretario xeral do PSDG culpa a Feijóo e pídelle que visite o encoro e tome algunha solución. E lle queremos pedir ao presidente da Xunta de Galicia a que antes do fin deste verán veña aquí ao embalse do Umia co alcalde de Caldas, co alcalde de Vilagarcía, con todos os alcaldes da Bisbarra para recoñecer o seu fracaso ao longo de 10 anos, para empezar a facer os deberes de forma coordinada cos concellos e para apostar por todos os concellos que requiren a auga do Umia de calidade e limpa para os próximos anos.